O alcalde de Ribeira afirmou que as obras que sufriron atrasos están a piques de rematar. Puxo como exemplo a Casa da Xuventude ribeirense ou o Conservatorio como actuacións que encaran o seu final. As obras e os traballos seguen sucedéndose nos municipios a pesar do inminente achegamento das eleccións municipais. No caso de Ribeira, estánse a desenvolver diferentes traballos de mantemento e desbroces encabezados pola Brigada do Concello. Máis de 14 persoas desbrozando e 5 tratores, polo tanto, estamos a facer o que buenamente podemos. Recordemos que o mantenimiento é unha das partidas máis importantes que vai nos presupuestos que nos foron denegados. Denegar uns presupuestos pois equivalía a que os 400.000 euros que queríamos dedicar para a empresa de mantenimiento máis o incremento de eses costes de mantenimiento que fai a Brigada Municipal pois foron votados en contra. Entonces é moi fácil criticar que fan falta mantenimiento, pero a vez lle cortan a unhas salas para que poda ter a cuantía adecuada para poder facelo. E sinalou que, a pesar desa situación, están a facer todo o posible para seguir desenvolvendo traballos. Esa eiva eu creo que son máis culpables quen puxo a trancos que quen, como nós, queríamos poñer solucións dun incremento sustancial do mantenimiento. E as obras inacabadas? Home, eu creo que hai que recordarlle a todo o mundo que en estes 4 anos vivimos unha pandemia, vivimos o que é unha crisis económica importante e quen fai 400 obras que teña problemas en un 3%, pois vai nos aterse a quen sea quen goberne. Nós tuvemos problemas, por exemplo, en obras como o Conservatorio, pois está prácticamente xa a plena aceleración esa obra, tuvemos problemas no que é a Casa da Xuventude, pero xa se abre, tuvemos problemas no que é o Centro Social de Carreira, pero a fin de mes tamén será aberto. Que tamén incluíu a nova estación de autobuses nesa lista de obras afectadas. Esa parada de autobuses ten unha zona que é de uso e punto de encontro para todo o pueblo, non só para o que espera o autobús, con un mobiliario moderno, con unha pequena zona verde, pero onde realmente tuvemos o problema foi no que é esas 4 naves portuarias que eran antiguamente chabolas e que están rehabilitadas e que en estes momentos van a albergar o que son servicios, vai a albergar o que é a venta de tickets para os catamaráns e van a albergar o que son unha sala de espera moi amplia, unha sala expendedora de bebidas e 2 oficinas para as 2 empresas de transporte. Ruiz recordou que ante o problema que hai no transporte público, o Concello de Ribeira está a subvencionar 160.000 viaxes. En estes momentos, quen colla un autobús urbano, pois lle costa 3 veces menos que un café, 0,40. Eso débese gracias ao esforzo que fixo o Concello en subvencionar o transporte urbano. E despois, o que si estamos traballando aí ca Xunta de Galicia e ca empresa para que melloren o servicio, inda que non é unha competencia municipal, evidentemente, se queremos reducir o que é o tráfico de vehículos, temos que facer que eso funcione mellor. O Concello está poñendo o que é toda a carne no asador e espero que esas melloras que se prometeron por parte da empresa que a Xunta de Galicia se comprometeu tamén a vixiar, pois se leven a bo término. Ademais de outras axudas que puxo en marcha o Concello ribeirense para os usuarios do transporte público. Estamos subvencionando a AMPAs o que é o transporte de colexio concertado, é dicir, que estamos subvencionando a máis de 200 familias tamén, é dicir, que a labor do Concello vía devolver cartos á ciudadanía a través desas transferencias que supoñen as subvencións, pois pódense multiplicar en esta legislatura, volvo a repetir, a pesar de que nos quixeron cortar as salas, en bonos como son os do comercio, onde xa incluímos máis de $500.000 de euros, no que foi os plans para adquirir ordenadores, no que é a compra de material escolar, é dicir, que ao final o Concello está revertindo na ciudadanía moitos dos cartos que recauda polos fondos municipales. Que afirmou que o 100% das obras que comezaron nesta legislatura vanse a rematar.